pasa, tío? Que pasa, Iago? Estás listo? Unha portería no medio campo. Este reto seguro que gaño eu. Xa veremos. Pero non vai ser tan fácil. Haberá algún obstáculo. ¡Veña, veña, que empezamos! Vaya defensas ten este campo. No fondo, ao final, ti máis eu somos do mesmo equipo. Pois sí, o equipo de Galicia, o equipo feiraco. Ao final, todo se decide no campo.